Os asuntos máis importantes que tratamos e acordamos. Empezamos por un tema de plena actualidade neste momento, as consecuencias das chuvias torrenciais que se viviron a semana pasada, o pasado mércores, nas provincias de Ourense e Lugo, no leste das dúas provincias. Nestes momentos, os equipos seguen a traballar para a recuperación das zonas afectadas o antes posible. Recordar que as inundacións afectaron a 10 concellos das dúas provincias, Viana do Bolo, Vilamartín de Valdeorras, O Barco de Valdeorras, O Bolo, Berín, Vilar de Bos, Agudiña, Veiga, Monforte de Lemos e o Sabiñao. O día anterior xa se activara a alerta laranxa, xa se activara a coordinación con todos os integrantes do sistema de protección civil. O 112 recibiu casi 2.030 chamadas, movilizáronse ata 80 recursos da zona. Non houbo que lamentar, afortunadamente, danos persoais, si hai danos materiais, especialmente nas redes viarias, tamén en infraestructuras públicas e en propiedades privadas. Decía que de xeito inmediato iniciamos os traballos para restaurar os principais servicios na zona, por exemplo, as actuacións que houbo na estrada Ourense 533, o seu paso por Viana do Bolo, en 24 horas xa estaba restablecida a circulación en ambos sentidos. Retiramos de xeito urxente os escombros e, como decía, seguimos traballando para recuperar a plena normalidade canto antes e para conseguir esa restauración é necesario que traballemos de xeito coordinado todas as administracións e, polo tanto, convocaremos a esta mesma tarde para manter unha reunión esta semana as diputacións de Ourense e Lugo e os concellos afectados para facer unha análise xa máis minuciosa logo de realización dos traballos máis urxentes e concretar cales son as necesidades de reparación e como podemos implicarnos todas as administracións nas mesmas. E tamén dirixirémonos á Confederación Hidrográfica Miño-Sil para que faga de xeito inmediato os labores de limpeza dos leitos dos ríos e de protección do solo que nunha parte importante non estaban realizados. Outro acordo habitual nestas últimas datas do mes de xuño, cando se achega a entrega das medallas Castelao, que, como saben, sempre o 28 de xuño, coincidindo co aniversario do primeiro Estatuto de Autonomía de Galicia e do regreso á nosa comunidade dos restos de Castelao. Son 5 medallas, como saben, acordo do Consello de Asunto de Galicia foi o que xa optamos e paso a decirlles cales son as persoas que recibirán a medalla Castelao neste ano 2026. A primeira medalla a Castelao vai ser para a Fundación Andrea, que lidera Charo Barca, fai un imprescindible labor apoiando de xeito integral as familias con nenos e nenas que teñen enfermidades de longa duración, enfermidades crónicas e, ás veces, por desgracia, enfermidades terminais. O proxecto da Fundación Andrea foi posto en marcha por Charo Barca tras o falecemento da súa filla e esta fundación leva moitos anos ofrecendo axudas económicas, soporte psicolóxico, alosamentos adaptados pretos do Hospital Clínico de Santiago a todas estas familias e tamén, en colaboración co Sergas, fai un esforzo moi importante para humanizar os espazos pediátricos dos hospitais. A segunda medalla será para o trompetista Esteban Batallán Cons. Naceu en Barro no ano 1983, comezou a estudar na Escola de Música Municipal, despois seguiu estudios nos Conservatorios de Pontevedra, Vigo e na Escola de Altos Estudios Musicais de Galicia e, posteriormente, levou a cabo unha trayectoria moi prestixiosa en orquestas moi importantes de todo o mundo. Actualmente é trompeta principal das orquestas de Chicago e Hong Kong. Ademais, colabora con varias orquestas sinfónicas de varios países e en colaboracións con mestres e directores de talla internacional. Ademais, é membro actualmente do Departamento de Trompeta na DePaul University en Chicago. A terceira medalla será para Mar Capeáns Garrido, santiaguesa, doutora en física, unha das científicas máis influíntes que levanos vinculada ao deseño e construción de detectores de partículas e a xestión de grandes proxectos tecnolóxicos. A maioría da súa trayectoria está ligada ao CERN, o Consello Europeo para a Investigación Nuclear,
no que traballa actualmente, máis de 500 artigos científicos publicados e asesora en diversos consellos científicos e en programas da Comisión Europea. A cuarta medalla de Castelao será para o atleta Adrián Ben. Nado en Viveiro, especializouse no ano 98, especializouse, como saben, nas carreiras de medio fondo, primeiro 1.500 metros, despois 800, na que obtuvo importantes éxitos deportivos, quinto nos Xogos Olímpicos de Tokio en 2020 e gañou hai 2 anos o Campeonato de Europa en pista cuberta. E este mes de febreiro proclamouse subcampeón de España nos 1.500 metros, ademais de outras moitas vitorias deportivas. E a última, a quinta medalla de Castelao, será para María Barallobre, propietaria dos restaurantes La Penela. Aínda que a ensinanza foi o seu medio de vida durante 29 anos, comenzou a levar restaurantes o primeiro original en Coirós, lugar onde naceu, fixo e fai famosos en moitísimos sitios produtos tan tradicionais galegos como a tortilla de Betanzos e a carne asada. A Penela deu o salto tamén a Madrid, a Barcelona e mesmo a París, onde ten restaurantes que falan moi ben da nosa gastronomía e do seu coñecemento a nivel internacional. Estas serían as 5 medallas Castelao, que, como digo, serán entregadas o 28 de xuño, como é habitual todos os anos. Cambio de asunto e de acordo, hoxe o Consello de Xunta de Galicia ratificou o nomeamento de Carmen García Mateo como nova reitora da Universidade de Vigo, logo do proceso electoral que houbo para elexila nesta universidade. Sustitúe no cargo Manuel Reigosa, logo de gañar as eleccións o pasado 15 de maio. Vai ser a primeira muller reitora da Universidade de Vigo e a segunda, se engadimos a que foi primeira reitora en Galicia, a reitora da Universidade de Santiago. É enxeñera de telecomunicacións, leva ligada profesionalmente á Universidade de Vigo dende o ano 1987 como investigadora e profesora. Cambio de acordo, Consellería de Cultura, hoxe aprobamos axudas para promover actividades culturais no rural, 250.000 euros para impulsar proxectos en concellos ou de menos de 10.000 habitantes ou ata 30.000 se teñen zonas con baixa densidade de poboación, é dicir, zonas pouco poboadas nos seus términos municipais. O obxectivo, pois, achegar a cultura a todo o territorio e que tamén sexa unha oportunidade para dinamizar o rural. Consellería do Mar, continuamos avanzando no plan específico que aprobamos hai uns meses para axudar a paliar os danos das choivas do inverno. Eran 23 millóns de euros que imos desglosando, según imos acordando convenios coas diferentes confrarías. Xa noutros consellos recordarán, fomos dando conta da aprobación destes convenios, 14, os que engadimos 4 máis, que foi os que aprobamos hoxe. Con quen? Pois que os cofradías da Illa de Arousa, de Vilaboa, de Arcade, e coa Sociedade Cooperativa Galega Ría de Arousa, que está en Boiro. En total, 2,5 millóns de euros para sementar máis de 10 millóns de unidades da meixa, retirar algas, controlar depredadores e facilitar pequenas drenaxes nas zonas onde sexa necesario. Isto vai implicar e vanse beneficiar ao redor de 250 mariscadoras e mariscadores. Seguimos no primario, Consellería de Medio Rural, hoxe aprobamos 3 novas concentracións parcelarias, todas no Concello da Golada, en Pontevedra. Van ser 4.500 hectáreas, máis de 25.000 parcelas que se van reordenar e afectadas para ben un cento de explotacións. Son 3 áreas declaradas como zonas de actuación agraria prioritaria polo seu valor e o seu potencial de desenvolvemento gandeiro, sobre todo, e estas 3 concentracións que hoxe aprobamos súmanse os 13 procesos de concentración parcelaria que xa se levaron a cabo neste Concello da Golada, que eminentemente, onde o sector primario, a gandeiría especialmente, ten un peso moi importante. Consellería de Medio Ambiente, cambio de acordo, hoxe, co fin de seguir coidando e mantendo en bo estado a nosa extensa rede fluvial, máis de 30.000 kilómetros en Galicia, é fundamental, acabamos de poñerle manifesto con ese requerimento que acordamos facer a Confederación
hidrográfica do Miño para que faga o mesmo que ten que facer a Xunta de Galicia na conca da súa competencia, que é a demarcación hidrográfica Galicia-Costa, e que non é ni máis ni menos que manter en bo estado os ríos e a súa contorna, que é fundamental para evitar ou, cando menos, reducir moi sensiblemente o risco de posibles inundacións ou avenidas como as que vimos este día recentemente. Por lo tanto, estas tarefas de mantemento que se levan a cabo ante todo o ano, retirada de vegetación, control, especies invasoras, limpeza do leito, vanse incrementar, foi o acordo que tomamos hoxe, un 32% en orzamento anual para seguir coidando e cumprindo as nosas obrigas na demarcación responsable da Xunta de Galicia, e, como decía, é a demarcación Galicia-Costa, co obxectivo de protexer tanto a poboación como o territorio da contorna dos ríos ante o risco de inundacións. Cambio de Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras, como é habitual cando hai acordos nas dúas áreas. Primeiro, a área de infraestructuras, hoxe dimos un paso importante para a execución do que vai ser a futura variante de Carballo. O obxectivo é mellorar as conexións do Parque Empresarial de Bertoa, coa AG55, e coas vías que conectan Carballo con Santiago e Ordes. Hoxe o que fixemos foi darlle o visto definitivo ao proxecto de trazado desta variante de Carballo, cusa execución vai supoñer un investimento de 22 millóns de euros. Cando este executada, pois xa o tráfico, sobre todo o tráfico pesado, pero en xeral todo o tráfico xa non terá, como sucede actualmente, ata que existe esta variante, ter que atravesar o casco urbano de Carballo. E con isto evitamos o tránsito de camións, e ademais está nunha zona onde hai un instituto de ensino secundario, o Colexio Fogar e tamén instalacións deportivas. 3,6 kilómetros de variante, 22 millóns de euros, hoxe quedou aprobado e, por lo tanto, siga a súa tramitación o proxecto de trazado. Decía por darlles xuntos os acordos tamén de vivenda, acordos en materia de vivenda están na Consellería. Hoxe seguimos cos acordos para cumprir ese compromiso das 4.000 vivendas en 4 anos. Hoxe aprobamos licitación xa de obras para construir 13 novas vivendas públicas en Pontevedra. 2,6 millóns de euros na Rúa das Devesas, unha parcela cedida polo Concello de Pontevedra. E con este acordo, estas 13 vivendas, temos en marcha ahora mismo algo máis de 300 vivendas de promoción pública no Concello de Pontevedra, as que hai que sumar as 2.000 que está previsto construir na zona de San Mauro a través do PIA que se está tramitando, das cales desas 2.000, o 80% van ter a característica de vivendas protegidas. E tamén, en materia de vivenda, hoxe aprobamos iniciar os trámites para habilitar terreos a través dun proxecto de interés autonómico para construir 300 vivendas protegidas no Concello de Cangas do Morrazo. Con este xa son 13 os PIAs, os proxectos de interés autonómicos que temos en 12 concellos, pois para isto que acabo de sinalar, habilitar chan, donde poder facer vivenda con carácter protegido. Neste PIA que empezamos a tramitación no Concello de Cangas, falamos de 66.000 metros cuadrados, o carón dos barrios do Espírito Santo e do Rapadouro en Cangas de Morrazo, xisto, para 300 vivendas protegidas. Política social, hoxe autorizamos destinar 5 millóns de euros para convenios con 5 entidades que traballan no ámbito de apoio aos maiores, no ámbito da discapacidade, basicamente para mellorar as súas instalacións. O desglose serían 2 millóns para Prodeme, a Asociación de Apoio para Persoas con Discapacidade Intelectual, teñen sede en Monforte. Estos 2 millóns serán para que poidan construir 34 vivendas residenciais adaptadas e tamén para colaborar na construción dun centro ocupacional que queren facer no polígono industrial de Reboredo. Outros 2 millóns para a Fundación San Rosendo para a posta en marcha da nova residencia que están construindo na cidade da Coruña e tamén para a compra de material digital para modernizar os centros da Fundación San Rosendo que xa están funcionando.
A Amicos, a Entidade de Atención e Discapacidade Amicos, terá 600.000 euros para incorporar a robótica nos procesos de rehabilitación que levan coas persoas ás que atenden e equipar a ampliación do fogar residencial que teñen no Barbanza. E, por último, 500.000 euros para reforma da residencia Virxen dos Milagros que a Fundación Valdegodos ten en Vilamartín de Valdeorras. Asuntos de sanidade, o primeiro ten que ver cos cribados, os que saben que dedicamos moitos esforzos, son fundamentais para cousas moi importantes, adiantar o diagnóstico, iniciar canto antes o tratamento e mellorar en xeral os pronósticos dos pacientes. Hai que seguir avanzando e o que fixemos foi crear o Consello Técnico Asesor dos programas de cribados para seguir reforzando todas as iniciativas que nesta materia fai a Xunta de Galicia. Vai estar formado por asociacións de pacientes expertos en epidemioloxía, en oncoloxía, en medicina preventiva ou en xenética, os que máis teñen que aportar á hora de programar e tomar decisións sobre os programas de cribados. Vai facer un seguimento e evaluación continua dos cribados que se están facendo para ver que aspectos se poden mellorar, propoñer novos cribados sobre diferentes patoloxías e tamén facilitar a coordinación entre a atención primaria e hospitalaria no que se refire á realización de cribados. Outro acordo en materia de sanidade, localizado especificamente nunha área sanitaria, a de Ourense, para resolver un problema que estáse a producir agora mesmo nas urxencias do complexo hospitalario de Ourense. Hai moitas vacantes, hai 50 prazas para médicos de urxencias, só están cubertas a metade. As listas de contratación non son dabondo, neste caso, dais un exemplo. Este mes de xuño chamouse a persoal que estaba nas listas para 6 vacantes e só se produciu a cobertura dunha. Por lo tanto, hai que darlle unha solución a esta situación, queremos mudala, e hoxe aprobamos ofertar as prazas de médicos de urxencias do Hospital de Ourense polo sistema de concurso de méritos sin necesidade de exame. Vai ser a primeira vez que se convoca este tipo de prazas nun hospital das áreas sanitarias galegas, pero a situación agora mesmo que les acabo de describir, entendemos que fai necesario esta decisión. Cambio de acordo, volvo a medio rural, pero no que se refire ás súas competencias de prevención e loita contra os lumes. Este acordo, que ahora lles paso a relatar, é para seguir reforzando os medios cos que previr e loitar contra os lumes forestais. Está vendo coas mancomunidades de Ourense, coa Diputación, unha colaboración especialmente estreita, donde a Xunta de Galicia facilita a parte do material que é necesario para colaborar nestas tarefas de prevención e extinción de lumes. O que fixemos foi adquirir e ceder 2 máquinas hidroestáticas polivalentes ás mancomunidades da comarca de Ourense e Santa Águeda, na provincia de Ourense. É un investimento de casi 700.000 euros e estas máquinas serán utilizadas para o desbroce de fincas, limpeza de beiras rúas, e cunetas, é dicir, tarefas de prevención e tamén levan un depósito de auga se é necesario que apoien na extinción de lumes de non moita entidade. Consellería de Educación, cambio de acordo. Seguimos, isto é un compromiso adquirido públicamente nunha sesión parlamentaria e tamén estaba no programa electoral, seguir apoiando as familias nos gastos que se derivan dos comedores dos seus fillos escolarizados. Na actualidade hai uns 85.000 alumnos que utilizan o servicio de comedor en Galicia. Destos 85.000, a Xunta de Galicia xestiona o 80% dos comedores aos que acuden. En estes casos, as familias xa se benefician de bonificacións nos prezos ou conselación tamén das tarifas, en moitos casos. Pero tamén queríamos apoiar os rapaces que acuden a comedores escolares que non xestiona a Xunta de Galicia. Por lo tanto, hoxe demos luz verde a un primeiro acordo que esperamos seguir ampliando. Lanzaremos a primeira convocatoria de axudas específicas para familias con fillos que utilizan comedores non xestionados pola Xunta de Galicia, senón por AMPAs, por concellos ou por centros concertados.
Imos ofrecer neste primeiro acordo, que esperamos ampliar, bolsas de 150 euros ás familias con menos de 6.000 euros per cápita e con fillos que xa estuveran usando o comedor escolar no curso que acaba de rematar. O orzamento para esta primeira convocatoria vai ser de 3 millóns de euros e irán dirixidas a estas familias que cumplan estas condicións e que teñan rapaces en educación infantil, primaria ou educación especial. A previsión é que se beneficien ao redor de 18.000 alumnos e alumnas nesta primeira convocatoria. Outro acordo en materia de educación, nas súas competencias en materia de I+D, levamos anos apostando polo sector da biotecnoloxía. Hai só unhas semanas facíamos balanzo do resultado da última estrategia de promoción do sector biotecnolóxico, abranguía do ano 2021 ao ano 2025, por tanto, xa está pechado, fixemos ese balance. O que acreditaba, como dato máis salientable, recordar que en 4 anos duplicouse o número de empresas biotecnolóxicas en Galicia e se triplicaron os empregos que traballan no sector biotecnolóxico. Por lo tanto, isto é unha aposta de futuro, unha aposta gañadora e por aí queremos seguir. Actualmente é un sector que supera os 2.000 millóns de euros de facturación ao ano en Galicia, casi 5.800 postos de traballo e 1.400 investigadores, talento galego e talento que foi atraído dende fora traballando neste sector. E, por lo tanto, o que fixemos hoxe foi aprobar rematado, nos decía 2025, a primeira estrategia, aprobar a nova estrategia de biotecnoloxía de Galicia 2026-2030. 805 millóns de euros adicaremos, que é un 20% máis que a que rematou o ano pasado, que tiña consignados 670 millóns de euros. Estos 805 millóns de euros, o 70%, 575 van ser aprobados, aportados dende o sector público, maioritariamente a Xunta de Galicia, e o resto virá de captacións e cofinanciacións do sector privado, buscando tamén despois a transferencia de coñecemento. Vai estar centrado en 4 sectores estratégicos, recursos mariños e economía azul, o ámbito da saúde, o ámbito da bioeconomía e sustentabilidade forestal e, por último, o ámbito da agroalimentación. Ten varias metas, varios obxectivos, por darlles os dous máis claros, máis importantes. Primeiro, que neste período de 5 anos o sector biotecnolóxico en Galicia experimente un novo incremento do 30% na facturación. O obxectivo son 2.650 millóns de euros de facturación e ampliar ata 200 as entidades, as empresas que traballan no sector biotecnolóxico en Galicia. Sería un 24% máis das que traballan actualmente. E último acordo, que explicará máis polo miúdo a Consellería de Medio Ambiente, ten que ver cun sector e coa defensa do autogoberno de Galicia, nun sector especialmente sensible e importante para a nosa comunidade autónoma. O noso Estatuto de Autonomía recoñece que Galicia ten competencias en materias fundamentais para o noso desenvolvemento, ordenación do territorio, medio ambiente ou a enerxía. É certo que o Goberno central pode aprobar legislación básica sobre estas materias e, despois, o desenvolvemento e a adaptación ás nosas necesidades e prioridades corresponde ás comunidades autónomas. Este acordo, o que lles pasaremos o que lles paso a relatar, despois explicará a Conselleira máis polo miúdo, refírese ao sector da enerxía e a chamadas zonas de aceleración renovable, que son áreas nas que se permite instalar proxectos enerxéticos porque cumple unha serie de requisitos, por exemplo, ter boa conexión coa rede, é posible, nestes momentos isto é un tema especialmente sensible, ou non ter un impacto ambiental sobre o patrimonio. Como decía, a legislación básica do Estado, e somos as comunidades autónomas sobre esta legislación básica as encargadas de determinar onde se encontran estas zonas en función destes criterios xerais que fixe o Goberno central a través da normativa básica. Cal é a cuestión? Que un novo decreto do Goberno central acaba de redefinir estes criterios e é unha normativa tan detallada que na práctica non deixa ningunha marxe de maniobra á Xunta de Galicia para determinar onde deben estar estas zonas. E, por lo tanto, o acordo que se tomamos é recorrer ante o Tribunal Constitucional o decreto estatal que regula as zonas de aceleración renovables
por entender que invade, de xeito claro, as competencias autonómicas. Pero explícalle máis polo mío da Consellería de Medio Ambiente. Bo día, gracias, presidente. Tal y como vos anticipaba, vimos de acordar en Consello da Xunta a interposición do recurso de inconstitucionalidade fronte a diversos preceptos do Real Decreto Lei Estatal que regula as denominadas ZAR, as zonas de aceleración renovables. Contamos, como non podía ser de outro xeito, co aval previo do Consello Consultivo de Galicia, previo estudio por parte da asesoría xurídica e das dúas consellerías, Medio Ambiente e tamén de Industria. E aquí, antes de nada, quería deixar moi claro que a Xunta de Galicia é unha fiel defensora da transición enerxética. Por outro lado, que Galicia aposta e facémolo de maneira convencida polas enerxías renovables. Estas enerxías son perfectamente compatibles coa máxima protección do noso territorio, veñen a ser as dúas caras de unha mesma moneda e, por suposto, somos uns fiéis convencidos dos obxectivos europeos de descarbonización, da loita contra o cambio climático e do reforzo da autonomía enerxética. Iso fixo que aprobáramos unha lei, a Lei de Cambio Climático, e somos a primeira comunidade autónoma, ademais, que establecemos por lei o obxectivo da neutralidade climática no ano 2040. Seguímonos consolidando como a primeira comunidade autónoma que máis disminuiu os gases de efecto invernadoiro nun 68,5%. E temos que dicir que das emisións que temos en Galicia, o 67% aínda siguen sendo froito da enerxía fósil. Polo tanto, se somos uns fiéis convencidos de que temos que atallar o cambio climático, temos que optar pola enerxía renovable. E aquí entra o reparto competencial e neste senso dicir que as áreas de aceleración renovable son áreas xeográficas que teñen que estar plenamente definidas, na cal debemos de colaborar as administracións públicas e, ademais, é un mandato europeo. Un mandato europeo polo cal xa Galicia púxose a traballar e dende xaneiro do ano 2025 está plenamente regulada por lei. A partir de aí foi o propio Ministerio quen recurriu a nosa lei, varios artigos da nosa lei de inconstitucional, e foi o propio Tribunal Constitucional cando en febreiro do ano 2026 non suspendeu eses artigos. Polo tanto, é pois xa un paso trascendental. Un mes despois, o Goberno Central, e a pesares de que foron moitas as reunións que tivemos, porque debemos de telas e por ese respeto que nos debemos entre ambas institucións, fixo caso omiso e continuou a pesares de que está clarísimo no noso Estatuto de Autonomía as plenas competencias que temos dende o punto de vista de ordenación do territorio, medioambiental e tamén administrativo. O Goberno Central, por suposto, ten competencias a nivel básico, pero somos nós quen despois debemos desarrollalas. Aquí teño que dicir que o propio Real Decreto aprobado polo Goberno Central sí que nos recoñece as comunidades autónomas con plenas competencias, pero, sin embargo, o que fai é recoñecelo formalmente, pero despois impídenos o exercicio desas competencias. E tal así que introduce un informe que é preceptivo por parte do Ministerio, impón mecanismos obrigatorios de negociación en caso de non estar de acordo e atribúe ao Ministerio un papel determinante na publicidade de estas zonas. Pero xa o que máis chama a atención é que aproba unha cartografía que antes era orientativa, e unha cartografía que está en vigor dende o ano
ano 2021, e non é que digamos nós que sexa orientativa, e que foi o propio secretario de Estado quen llo trasladou así por escrito o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia cando lle preguntou por esa cartografía. Esa cartografía que é orientativa, tal e como eles recoñecen, agora transfórmase en obrigatorio. E iso que supón para Galicia? Pois supón que só se poderían instalar as zonas de aceleración renovable no 0,16% do territorio. Ademais, dunha maneira totalmente dispersa e contrario ao que nos pide a Comisión Europea, que é ter zonas suficientes e amplias para avanzar en algo fundamental como son as enerxías renovables. Polo tanto, o que acaba de aprobar fai inviable e imposible que saquemos adiante a SAR. Por outro lado, invade plenamente as nosas competencias e pois non nos queda outra máis que seguir defendendo pois o que nos corresponde, seguir avanzando na medida das nosas posibilidades, e iso é defender o autogoberno de Galicia para preservar ese reparto constitucional de competencias, pero sobre todo para seguir sendo eses fiéis convencidos de que temos que seguir avanzando, témolo que facer ademais con toda a seguridade xurídica, e Galicia precisa chegar ao ano 2040 tal e como establecemos por lei, con algo fundamental que é seguir preservando o medio ambiente e, sobre todo, seguir pensando na nosa economía e nas persoas. Boa tarde, presidente. O Supremo vende condenar a Ábalos a 24 anos de prisión. Quería unha valoración da súa parte e tamén antes as acusacións que falan de lawfare na xustiza. Vemos a actuación do xuíz Peinado, que agora o Consello Xeral do Poder Xudicial vai abrir un expediente que lle parece. Gracias. Sí, acabamos de coñecer a sentencia de Ábalos, Coldo e Aldama, ¿no? Como os coñecemos todos. Hai que recordar quen eran as dúas persoas, especialmente a unha delas. Ábalos foi todo no Partido Socialista, xunto co actual presidente do Goberno e máximo líder do Partido Socialista. Dixeron moitas cousas, non? A primeira fundamental, que non se entrara de nada, que foi unha auténtica sorpresa. Creo que todos recordamos todo o que dixeron, como chegaron, ademais, unha moción de censura, como a justificaron. Sinceramente, se o presidente do Goberno cree que isto non lle afecta, e que os españois e os galegos van pensar que non ten absolutamente nada que ver con él, ni con todo o que pasou durante estes anos, creo que se equivoca. Creo que unha mostra máis, de logo, a imaxe no exterior. Acabamos de ver, por exemplo, en Inglaterra, como todo un primer ministro vese falta de apoio por circunstancias seguro que moito menos graves e con moita menos incidencia que o que acabamos de coñecer e o que estamos coñecendo. Todo o que está aberto, todo o que nos queda por coñecer, creo que fai máis que justificado que os españois, os galegos, se nos dé a voz poder decir se queremos seguir así ou se quere un cambio político. Iso é o que penso. Eu creo que é gravísimo. E de verdade que se o presidente do Goberno pensa que todo isto é alleo a él, creo que se equivoca e non está na realidade. Respecto á decisión hoxe do Consello do Poder Judicial, e en xeral todas as decisións, tanto do Consello como dos xuíces, me terán escoitado moitas veces que podemos estar ou non de acordo co que deciden os xuíces. De feito, non estamos moitas veces, por iso plantexamos recursos e todo o que ten que ver co sector eólico creo que unha boa mostra, pero non escoitarán nunca
falar de lawfare, por lo menos non me lo escoitarán a min, e moito menos como representante público, e, polo tanto, as sentencias se poden gustar máis ou menos. O que fai o Partido Socialista agora mesmo, cando lle convén, apela ao lawfare, e cando non lle convén todo lle vai moi ben, eso creo que non vai a ninguna parte, e, polo tanto, si o Consello do Poder Judicial decidiu eso, eu non teño outra cousa que decir. Esa insinuación sobre, creo que esa insinuación que todos coñecemos, na miña opinión, está fora de lugar. Outra cousa é a obxectividade e a fortaleza do que parece ser, ou non o leín inteiro, refresaba o xuez Peinado sobre o que el consideraba que eran elementos obxectivos que justificaban a apertura do xuizo que el decidiu. Creo que son cousas diferentes. Boa tarde, presidente. Dúas cuestións. A primeira é relativo, iniciaba o Consello falando das riadas, non? Das escorrentías que houbera neses concellos. Algúns alcaldes, non todos, algúns, e algúns representantes políticos sinalaban, así como expertos, que un dos factores que influeu neso foi que, bueno, non se rexeneraran ou non se restauraran os terreos incendiados o ano pasado nesas zonas, non? Que axudaba que o chover, todo eso fora por río, bueno, e se producise este caos. E apuntaban que aí quen tiña unha responsabilidade grande a hora de actuar todo este tempo foi a Xunta. Entón, a pregunta é se esa é a responsabilidade da Xunta porque non actuou. E despois outra cuestión é relativa non tanto isto das riadas como si a ola de calor que estamos vindo estes días. A Xunta no seu día aprobara toda unha serie de axudas para a creación de refuxios climáticos ou zonas verdes en Galicia, non? Aquelas sitios onde, bueno, cando sexa calor extremo, pois un pouco intentar amortiguar iso. A pregunta é se sabe todo ese proceso en que punto está, tendo en conta que hai comunidades, por exemplo, Euskadi, afirmaba hai pouco que tiña 500 refuxios climáticos creados. Entón, a cuestión en Galicia, todo ese proceso de creación deles, se sabe máis ou menos como vai. Gracias. Moi ben. A primeira, mire, vostede citaba expertos, outros expertos, algúns moi reputados, deron a súa opinión, falaban dun conxunto de causas, dende logo non ni siquiera esa causa principal para que se produciran estas riadas. A Xunta de Galicia actuou nos montes da súa competencia para todas as técnicas, o munching e todo o que ten que ver para evitar este tipo de aluvios logo dos incendios do pasado brao. No caso das zonas afectadas nestas riadas, había dúas comunidades de montes, as dúas solicitaron e lle foron concedidas axudas da Xunta de Galicia para facelo. Por lo tanto, creo que isto ten que quedar claro tamén, insistindo, que hai expertos tamén que din que, nin moito menos, esta é a causa principal ou, polo menos, non é a causa única. Por iso creo que é bo facer unha reflexión entre todas as administracións, intentar non levar isto a términos de rédito político e nada máis, pero se houbera que leválo, aí están os datos que acabo de decir, e, en todo caso, cada un campeou as súas obrigas. Acaban de ver como aumentábamos, porque é necesario, os orzamentos para ter limpios os entornos dos ríos, e como decimos que donde hai outros que teñen que facelo, porque é súa competencia, a Xunta de Galicia non podría facelo, non o están facendo e por iso instábamos a que se fixera. Creo que isto vai en interese de todos. E respecto á segunda pregunta, bueno, entendo que vostede quere unha relación máis detallada. Sinceramente, ten aquí a Conselleira de Medio Ambiente que se sometía ás preguntas. Non entendo moi ben por que non aproveitou a oportunidade, pero estou seguro que ya dará ela en canto remata a rolda de prensa. Bos días, presidente. Sobre a sentencia do Supremo, queríalle preguntar, esta que coñecemos hoxe pola mañá, que afecta a Valus, Coldo e Aldama, queríalle preguntar se cree que debe derivarse alguna consecuencia política do dictame. E logo, quería preguntarle por outro tema, que é a restricción que a Comunidade de Madrid impuso aos cidadáns de outras comunidades por o bono de transporte. Queríalle pedir unha valoración e tamén se a Xunta prevé en algún momento firmar un destes convenios que se están firmando para arranxar esa situación, que alguna comunidade xa firmou algún. Gracias. Ben, a primeira pregunta, por suposto que tiña que ter consecuencias políticas, que isto, a inmensa maioría está de acordo, que está fora da realidade o Goberno, o Partido Socialista, que debe pensar que unha condena de tantos anos, supoño que bastante contundente, non coñezo a sentencia, pero vendo o seu resultado en anos de condena, supoño que dará por acreditados moitos feitos moi graves que coñecimos durante a instrucción e durante o xuizo. Por lo tanto, era o número 2
do Partido Socialista, o número 1 en canto ao seu funcionamento diario, un dos ministros máis potentes, ministro estrela no seu momento do goberno de Sánchez, ademais de que se fora o único, despois veu o señor Santos Cerdán, todo o que estamos coñecendo, o expresidente Zapatero, insisto, respetando a presunción de inocencia nas instruccións, que é o que hai que facer, pero xa nos vamos a sentencias nada máis e nada menos que do Supremo tan contundentes, isto claro que ten que ter consecuencias políticas. E outra cousa é que o instinto de supervivencia e o interese persoal dunha sola persoa pense que non ten por que facer nada e que a xente non ten ninguna exigencia ao respecto. Eu creo que sí, e creo que é de sentido común pensar que consecuencias políticas tería que ter, porque o que estamos coñecendo é gravísimo. Xa non me vou aos entornos familiares. Respecto á segunda pregunta, eu teño que decir que sorprendeume, primeiro anuncio público, recibir despois, efectivamente, unha carta, invitación ao convenio da Comunidade de Madrid. Bueno, é certo que non coñecimos outra cousa que o da prensa, despois esta carta. Creo que estas cousas de falalas hai maneiras de falala. Sorprendeme un pouco, ¿no? Porque o Madrid teño por unha comunidade aberta, ¿no? Este tipo de iniciativas así planteadas. En todo caso, que teño que dicir, ao final é unha decisión que toma a Comunidade de Madrid. Se nos fai esta proposta de convenio, acabamos de recibilo, verémoslo. En todo caso, de chegar a algún acordo en condicións de reciprocidade. Tamén hai veciños da Comunidade de Madrid que se están beneficiando agora mesmo, nas mesmas condicións que os galegos, de bonificacións, ventaxas, pois, por exemplo, no ámbito do transporte, que é o que nos ocupa. Por lo tanto, cando menos e cando mínimo, xa digo, intentaremos chegar a un acordo, pero eu xa adianto que a condición de reciprocidade vai ser innegociable. Boa tarde. Queríalle preguntar que opina de que o Concello de Lugo denegase o acceso ao vello cárcere para un acto organizado polo Goberno Central, porque se inician os trámites para a declaración do lugar como lugar de memoria democrática. E tamén que pensa de que a alcaldesa non fora este acto. Grazas. Pois non teño coñecemento das razóns para hacer esta denegación para a decisión da alcaldesa de non ir. Por lo tanto, pouco podo decir. A ela habería que preguntarlle as dúas cousas. Cuestións. A primeira é que opina de que a Fiscalía Superior de Galicia vexa a posibilidade de abrir investigación polo traslado forzoso que ve injustificado dos xuíces dunha das salas do Tribunal Superior de Justicia de Galicia, precisamente os que investigan tramas eólicas. Non sei se cree que é unha medida necesaria que se chegue ao fin desta cuestión, se está motivada ese traslado. E depois quería comentar tamén a raíz que non me quedou moi claro cando falábamos do xuíz Peinado, se vostede está de acordo con que a muller do presidente poda recibir axuda de policías para fuxir do país, tal e como motivou este xuíz, e que foi motivo de apertura tamén de investigacións xudiciais. E depois xa unha última cuestión, queríalle preguntar unha valoración. Acaba de subir o Celta B a segunda, o Depor subiu a primeira, tamén o Leima subiu a primeira, temos un club de balonmán Guardés, Atlético Guardés, que gañou unha Copa de Europa. Quería preguntar unha valoración sobre a situación do deporte galego, non só o deporte máis coñecido, sino incluso do pequeno deporte, e a necesidade, mellor, de impulsar axudas de determinadas administracións para que cheguen a competicións europeas. Gracias. Ben, respecto á primeira pregunta, mire, hai unha decisión da Fiscalía, ni sequera o Poder Judicial, sobre unha decisión previa tomada polo Tribunal Superior de Xustiza. Volvo o que dixen antes, son decisións judiciais. Decisións judiciais, cando non che gustan, o que hai que facer é actuar cos cauces procedimentais. Perdonen que repita o que dixen moitas veces. Respecto a este caso concreto, nós non estábamos de acordo
con moitas sentencias que saleron dunha sección dunha sala dese Tribunal Superior e a recurrimos. Eu quero recordar que por 4 veces, como mínimo, o Tribunal Supremo e tamén o Tribunal de Xustiza da Unión Europea, que se pronunciou a instancias da propia sección e da propia sala, deunos a razón. Hai tamén por aí unha sentencia anulatoria do Supremo por decir que concurría a falta de parcialidade nunha sentencia. Todo eso son datos obxectivos. Eu recordo porque a Xunta de Galicia foi afectada en moitos deles. A partir de outro tipo de decisións que tome o Tribunal Superior e reaccións que poda ter a Fiscalía se quedan no seu ámbito e, polo tanto, pouco podo decir. Simplemente recordar os feitos e as reaccións procesais que tuvo a Xunta de Galicia, reaccións de recursos jurisdiccionais, que creo que o que temos que facer sin entrar a valorar outras cuestións. A segunda pregunta, eu xa dixen que esa insinuación pareceme unha insinuación desafortunada, deu lugar a esta decisión nunha votación, é certo, moi asustada, con voto de calidade, según teño entendido, pero de abrir un procedimento que non sei en que quedará, pero iso, polo que vin e polo que leín, non desvirtúa os sólidos argumentos xurídicos nos que parece que está fundamentada a resolución do xuiz Peinado para decretar a apertura de xuicio oral. Outra cousa é algún dos elementos como este que a min, desde o punto de vista persoal, e se quere a miña valoración política, non me parecen afortunados. E a última, vostede imaginarse que estamos moi felices, hoxe mesmo, o Celta Fortuna, tivemos a honra de recibilo en Rasoi, certo, un equipo de Vigo, pero tamén un equipo de toda Galicia, en conxunto, todos os resultados deportivos que estamos tendo últimamente fan enchernos de orgullo. Esa, eu digo moitas veces, representación en Galicia a calidade que se ten que ver en moitas cousas, tamén se está vendo no deporte de élite, que ao final é unha consecuencia de todo o que está debaixo, que non se ve tanto, pero que ten moitísimo valor, que é o deporte de base, que en moitísimos casos, en estes especialmente, fai posible que despois obteñamos estes triunfos. E creo que xa o decía na anterior rolda de prensa, na da anterior, o luns pasado, que eu agardo que teñamos ocasión, con ocasión, máis ben, do Xacobeo e cos fondos do patrocinio, de seguir estimulando e premiando a participación do deporte galego, tamén do deporte de base, especialmente nas súas participacións fora da comunidade, que tamén fan marca Galicia e merecen ese apoio. Moi ben, moitas gracias.